neste curso ainda non rematou. Temos que presentar o festival. E xa chegamos tarde. Estamos preparando para o verano. Non sabes que empezou aquí? No, para nos empeza hoxe. Hoxe nos dan as vacacións. A que sí? Os primeiros en saír son os de infantil, que están impacientes. E tamén hai un loro, o loro Bartolo. Un forte aplauso para eles.